Vale, aí. Que hai que cortar outra lazada por abaixo. Agarra forte, Vai, vai. Menos barullo, que estamos coa misa. Disculpe, señora, se rematamos. Sí. Veña, veña. Vai, Aí. vai, chégalle. Si me falta el amor, nada soy. Aunque yo dominara las lenguas arcanas y el lenguaje del cielo supiera expresar, solamente sería una hueca campana. Jesús, este home está cada vez peor. Mientras todos se repetir as cancións da misa, ainda menos mal. Si me falta Si el me amor, falta el amor, no me sirve de nada. Ser cura non está de moda. Os nenos queren ser futbolistas, médicos, cantantes, pero ningún quere ser cura. Claro que iso, a fin de contas, non importa moito, porque un non elixe ser sacerdote. É Deus o que o elixe a un. A forza desa chamada non se pode explicar. Simplemente non podes negarte. No nome do Pai, do Fillo e do Espírito. Por certo, chámome Horacio Casares. E hoxe, por fin, vou ser ordenado sacerdote. Bendito sexa Deus, Pai do noso Señor Jesucristo, que nos bendiciu con toda clase de bens espirituais e celestiais. El elixiu-nos na persoa de Cristo para que sexamos, en El, santos e irreprochables polo amor. Estas palabras díxollelas Paulo aos colosenses. Hoxe quero recordalas, porque tamén vós fostes elixidos para ser santos e irreprochables polo amor. É o mesmo Jesús que vos elixiu. É o mesmo Jesús que hoxe vos acolle na orde sacerdotal. Pensemos un momento neste feito. É a semana do patrón. E imos gastar o que non temos. Claro. Hai que mercar un traxe novo, hai que mercar o carneiro para a festa. Moitos esquecen o que estamos a celebrar aquí realmente. Para que vimos á misa? Sí, xa sei, para levar o santo. Sí, deixame a min, que estou eu primeiro. Aparta que o quero levar eu. Ai, señor, pero que di este home? Xa tomou o vino da misa antes de empezar. A Santo Antonio tanto lle teñen as nosas liortas. Santo Antonio está farto das vosas parvadas. Santo Antonio que quere é que vos vaiades daqui. Fora todos, fora todos. Non oídes? Veña, fora todos. Don Crisanto. Don Crisanto. Don Crisanto. Don Crisanto. Que lle pasa, don Crisanto? Espérate. Ide chamar ao médico, veña, correde. Don Crisanto.
Deamos grazas ao Señor por este día, por regalarnos 4 novos sacerdotes que a partir de hoxe servirán a Cristo e a súa Igrexa alá onde os necesiten. Podedes ir en paz. Fóiselle a cabeza de todo, alcalde. Din as vellas que empezou a soltar barbaridades no medio da misa. Caeulle a caneta, por fin. A careta non sei, pero el sí que caeu, redondo, no medio do altar. Pois mira, Josito, puideron deixalo dentro e pechar a porta. Xa lle facía a igrexa de mausoleo. Botou toda a noite no hospital. Diz que lle dan o xa alta. Pero, para seguir de párroco, xa non está, Pois se o cura está mal da cabeza van ter que pechar o chiringuito. Por fin, temos un concello laico e teremos unha vila laica. Aí xa acabei. Va. Que falabades do cura? Don Crisanto, acabouse o chollo. Non podemos consentir que un ancián no seu estado siga traballando. Non é de vos cristiáns. E que vai pasar ca festa? Esta semana. E como imos ter a festa se non hai cura? A festa pode ser independente da igrexa. Claro, e en vez de chamarlle a festa de Santo Antonio, imoslle chamar a festa de Toñito. Home, que o patrón sexa un santo non axuda moito, non? Ademais, Delmiro, esa procesión, con ese desfile de mociñas vestidas de misa maior desfilando unhas atrás das outras, pim pam, que da gloria velas. Como imos quedar sen iso? E as poxas, a banda que vai vir para tocar o himno, os devotos. Alcalde, se non hai misa, non vai vir nin a metade da xente. E se non hai xente, a festa non dá cartos. Bueno, vale. Pois terán que mandar un cura. Ainda que só sexa para a festa, Que? Gústanlle? Hola, Marisol. Que tal? Noraboa. Don Horacio. Non me afago a oír iso de don. Xa verá que rápido xa fai. Marisol, por favor, ti non tes por que tratarme de vostede. Agora sí. Que tal a ordenación? Ben, moi ben. Foi todo moi emocionante. Estivo toda a familia, pero quedou claro que non falaron antes de mercarme os regalos. Teño algo repetidos. Sempre pasa. A ver, que quere cambiar? Unha casura azul. Regaláronme 2. Iso é que coñecen ben. Saben da devoción que lle ten a Inmaculada. Sí. Por iso vou quedar con unha. A ver, ven. Veña por aquí. Sí. E que? Vai adiante o das misións? Sí, se vai todo ben, marcharei para Ruanda dentro dos días. Tantos anos oíndolle falar desa ilusión e agora vaise facer realidade. Sí. A ver, por que cambiamos a casula? Non, eu diría que por outra máis ou menos igual, pero en verde. Perdón. É o obispo. ¿Sí? Sí, claro. Agora mesmo. Non o entendo. Non me pode facer isto. Claro que podo.
Son o teu bispo. E que pasa con Ruanda? Levo moito tempo preparándome para marchar. Vostede deume permiso e agora quere meterme nunha aldeña perdida no medio de ninguras. Que curioso. A mesma definición que moitos darían de Ruanda. As misións non son o paraíso, Horacio. Xa, iso digo alguén que pasou 10 anos no Perú. Faltan curas, só sabes. En Louredo necesitan un con urxencia. Son moitas igrexas e non poden quedar desatendidas. Pero O sacerdote que tiñan xa aguantou demasiado. E ben merece descansar. isto non é o que tiña pensado. Mis planes non son vuestros planes. Vuestros caminos non son mis caminos. Y me seréis testigos en toda Jerusalén, en Judea, en Samaria y hasta en lo último de la tierra. Aprended de mí, que soy manso y humilde de corazón. É o teu traballo, Horacio. Perdoe. Elixíchelo ti. Onte fixeches ante min e ante Deus promesas de obediencia. E hoxe falasme así. Ten razón, perdoe. Es un sacerdote, Horacio. Compórtate como tal. Xa terás tempo de ir ás misións. Agora necesítote aquí. Tómao como unha proba, como un reto. Xa. É algo temporal. De verdade. E cando me sexa posible, colocarei a outro no teu lugar. Moitas gracias, monseñor. Cando me sexa posible. Mentres fai que sigamos orgullosos de ti, eh? Moitas gracias, monseñor. Ven aquí, anda. Desculpa. Sí. Outra vez. Está ben, pásamo. Horacio vai prepararte. Marchas pola tarde. E as miñas cousas? Collo imprescindible. O resto mandamos nós. Transporte incluído. Sí. Señor bispo, son Crisanto. Home, que casualidade. Que, como vas? Mal. Como quere que vaya? Mal. Señor bispo, pero isto escoítase. Sí, home, sí, poño ben na orella. Monseñor, segue aí. Sí, sigo aquí. Xa sei que falamos moitas veces do tema, pero eu penso que en Louredo non fai falta outro cura. Xa estou eu. Crisanto, ti xa servichelo noso Señor durante moitos anos. É máis que vou servir. Ou ten algunha queixa? Que foi iso? Nada, fale, que ainda o ten aí. Crisanto, fuches un bo sacerdote durante 40 anos. Agora tócache descansar. Pero eu non estou canso. Está decidido. O novo párroco de Louredo chega esta mesma tarde. Espero que lle dea o recibimento que merece. Pero, monseñor... Cóidate, Crisanto. E isto non é unha orde. É unha petición. Espere. Oia. Señor bispo, mire aí que rayo lle pasa a este trebello do demo. Colgou. Bo. Ai... Entón non vai dicir misa nunca máis. Ai, pobre don Crisanto, vaya por Deus. Muller, de cando en cando poderá dicila, pero da parroquia vais encargar outro. É quen ven, ti sábelo. Chámase Horacio Casares. E só sei que o teño que ir buscar ás 8:30 a parada de Lagoa. É que non ten carné. Ai, pois se non ten carné, a ver como vai. Pois fará como fixeron os outros, Indiño. Fará como don Crisanto que mercou un coche deses que non fai falta carné, ou non? Sí. Ti estás atendendo o que tens que atender? Xa vin. E non me quita ollo a min. E non lle quitas ollo a él, estou vixado máis non poder. Xa me podían controlar así as mulleres. Xa as controlas ti. Non se che escapa unha. Sí. Ai, a Meliña, escapan máis das que eu quixera. O enchufe está. Está ben ou está como a última vez que levei un trallazo? Tácalao, Sindiño, tácalao, que ti diso non entendes. Non entenderei, pero o trallazo levei, non? O enchufe está como ten que estar. E logo que temos cura novo. Eu só espero que sexa tan bo como don Crisanto, Mirade, os curas, que máis que menos, somos todos iguais. Ata logo. Ata logo, Amelio. Pois eu tamén marcho que teño outro chollo no concello. O de hoxe son 20 euros. Che. Desconto che das cervexas que me debes, Toxo. Ala, vaite. E ti que fas aí no medio, home? Veña, vai sentar, Ai, Jesus, home. O alcalde, Edelmiro Ferreira, a pesar do seu ateísmo militante,
decidiu que coas festas do patrón ás portas, o mellor que podía facer co cura novo era levarse ben, polo menos de entrada. Eu xa estou cansa de esperar. Con esa idea organizou unha recepción pro novo párroco. Vamos, para min, a que se foron unindo as forzas vivas da vila. Xosé Raña, máis coñecido como Josito, de profesión cuñado do alcalde e aspirante eterno a un posto no concello. Don Crisanto, o que eu ia sustituir. Moncha, a dona do alcalde, e Elsa, a súa inseparable amiga, dúas das máis asiduas visitantes da igrexa. Que padre, que terán pensado estes dous? Eu que sei. Igual se atrasou o autobús. Agora mesmo chamo a Amelia para que se veña, que non agarde máis. E outro, cando chegue, que veñan taxi. Que lle pasa este trebello? Usted é máis lo móvil. A don Crisanto a chamada de Deus, debeulle chegar por carta. Ti cala, non fales do que non sabes, bicho. Que? Apagado ou fora de cobertura? Igual veñen de camiño, que entre os piñeiros estes trebellos nunca funcionan ben. Non lles rompería o coche. A carrilana que leva a Amelia nunca mo trae a min para que lle faga posto a punto. É mellor que os vai a buscar don Crisanto co seu mini volume. Non collemos todos. Ah. Home, o propio alcalde era mellor que fose vostede en preso. Cala a boca, José. Iso é o que debiches facer, en vez de mandar a Amelia. Eu non mandei a ninguén. Ademais, tendo en conta a miña condición de non crente... De ateo. Vale. E que o concello é laico, bastante fago organizándolle unha recepción, non? Yo, que nunca fixeches tal polo meu ministerio. É por conveniencia, don Crisanto, que ven aí a festa do patrón e hai que ter locura de man. O que hai que ter de man é o noso señor. Amén. Un almacén de palla e esterco ardeu esta tarde en Mazaricos por razóns que aínda se descoñecen. Bombeiros de Sé e o grupo de intervención rápida de... Sindiño, entón eu vou un momentiño ata a praza a recibir ao novo párroco, sí? Non debería ir eu tamén. Ti? Para que vas ir ti se xa vou eu? Tamén tens razón. Ti quedas aquí que estás fenomenal, o quentiño, Vale. Ademais, logo volvo, Viña. Ala. No Galicia Noticias contaremosles máis deste incendio. Lidia. Que foi? Nada. Ai, Sindiño, perdoa, me foisemo santo ceo. Ala, viña, meu rixonciño, ala. Directamente se siente as escaleras. Monchiña, estás cansada? Chame outra vez aí. Non chamo, xa vira. A ver. Que non. Está aquí, agarrando por eso. Chegou a tempo ou xa chegou o cura novo? Va, levamos agardando aquí toda a tarde. E eu coas ovellas a engardar. Quietos todos, aí veñen. E teremos que ir a Tali. Eu daqui non me movo, Pois eu xa estou farto de esperar. É o cura novo? E ti velo? Non veo. E logo non pensará que o teño agochado no maleteiro. Pero non dixeron que era ese autobús. Eu que sei, na parada non baixou ninguén. Agora saberemos que pasa. Vou chamar ao bispar. Iso, chame. Trae para aquí que lle axudo eu. Xa sei eu. Hola. Son Crisanto Peña. Son o párroco de Louredo. Era. Quería falar co señor bispo. Ah, xa. Verá, é que estamos esperando por don Horacio Casares, o cura novo. Levamos aquí unha chea de horas e ainda non apareceu. Un pouco de informalidade pola súa parte, non? Agardo. Que lle din? Que van pedir explicación. Sí. Ah, entendo. Xa. Vale. Adeus. Que don Crisanto, ven ou non ven? Saíu a súa hora. Sei que está polo camiño. Entón, a que hora vai chegar?
Chegará mañá, porque o autobús das 8:30 é o último. Ese, cando sobo para onde viña... Liscou! Daquela que desconvócase. Pois ala, non imos estar aquí todo o día agardando. Arreando todo o mundo para casa. Que pouca formalidade estes da igrexa. Vai na rañar, anda. Amelia, é a misa de mañá? Deixa estar a misa. Se no obispado din que está de camiño, pois xa chegará. Lidia, vas a abrir? Vou, é logo. Pois eu tamén vou. Ábreme atrás para coller a outra maleta, por favor. Claro, nen. Nano, abre atrás. Moitas grazas, Veña, vaya modo. Abur, nano. Agur. Peniña dá ver un mozo así. Pena, ninguna. Ese farrapeiro seguro que veu para a festa. Para muller. Non sei para que lle deches nada. Seguro que o gasta todo en viño. Agarden. Bos días. Bos días. Este non é sitio para dormir, Pódese saber que faz aquí? Sí, pódese. Que viñeches para a festa? Non, vim máis ben por traballo. Son o novo cura da parroquia, que tal? Don Horacio? Sí, Horacio Casares, que tal? Hola, que tal? Estivémolo esperando onte. Despisteime e baixei 2 paradas antes. Logo intentei coller outro autobús e aínda foi peor. Home de Deus, por que non chamou? Non, por tentar non quedou. O que pasa é que non hai cobertura por ningures, non? Na vila hailla, pero nas aldeas pouca. A vila esta. É por que non chamou a chegar? As 4 da mañá non é hora de chamar a ninguén. O importante é que xa está aquí. E as maletas? Sai. Pois imos. Eu son Amelia, a señora que lle vai axudar coa casa. Ande, veña que lle axudo. Non, deixe, mire que pesa moito, Que teño aí o coche. Veña que o levo hasta a casa para que se prepare. Prepararme para que? Ten unha misa ás 12 hoxe. Como? Sí, vostede verá se non a quere dar. Pero despois do plantón de onte, estando na semana do patrón, Santo Antonio Abade, porque me imagino que eso saberá, ou non? Sí. Pois eu non lle recomendo. Xa. Pois nada, paso unha auga por riba do corpo e vimos de volta. Polo sermón xa non lle pregunto, porque imagino que non o traerá feito, ou si? Non, pois non. Deixe. Pois aquí ten, a súa nova casa. Parece grande. Dígamo a min que a teño que limpar. E aquí está o salón, e ali a cociña, e arriba o seu cuarto. Sígame. Veña. Deixe. Vámonos entre os dous. Vai ser mellor que se vaya duchando. A misa é ás 12. Eu voulle desfacendo as maletas. Non, por favor, deixe. As maletas son cousa miña. Está seguro? Mire que a mí non me importa, Eu colocáballe toda a roupa a don Crisanto. El nos amañaba. Non sabía que ia ter unha señora na casa. E logo? Ten pensado traer a súa nai a vivir con vostede? Non, muller, é que verá... Non estou moi seguro de necesitar unha empregada do fogar.
Don Crisanto díxome que podía seguir co meu posto. Claro. O que pasa é que eu estou máis ben afeito a apallarme só. E logo? Ata o de agora vivía só? Nunha residencia, pero eu tiña bastante autonomía. Autonomía. E iso que é? Que cociñaba vostede? Había comedor. Entón lavaba a roupa. Tiñamos un servizo de lavandería. Así tamén me mañaba eu soa, don Horacio. Limpaba o cuarto ou tampouco? Facía a cama. Pois se é por iso, por min pode a seguir facendo. Eu non teño ningún problema. Aí ten a toalla. O baño está ao fondo. Amelia, por favor, non se ofenda, Mire, don Horacio. Eu levo moitos anos traballando aquí, así que merezo un respeto. Por suposto. Nin por suposto, nin por suposta. Que eu sei do que vai o tema, Vostede quere botarme do meu posto de traballo e eu quero seguir mantendo o meu posto de traballo. Así que imos facer unha cousa, Imos facer unha cousa. Imos deixar pasar uns días de proba. Porque sabe que lle digo? Igual vostede a min tampouco me convence, Porque non todos os xefes son iguais, sabe? E despois deste tempo falamos. E se segue pensando o mesmo, marcho. Moi ben. Por min, perfecto. E as maletas? Quere a seguir desfacendo vostede ou que quere? Como vostede prefira. Pois, bula, que imos chegar tarde á misa. Aí ten a toalla. O baño está ao fondo. Aquí ten a lista de todas as igrexas que ten que atender. Vostede terá que ocuparse delas. É do grupo da confirmación. Era o que levaba don Crisanto. Xa. Como está el? Don Crisanto? Ben, ben. Xa saiu do hospital, grazas a Deus. Que foi o que lle pasou? Exactamente. Moitos anos aturándonos. Esta parroquia é capaz de acabar con calquera. Espero que non me pase a min. Comenzaron a misa sen min? Vaiche boa. Que fai, que é vostede? O cura desta parroquia. Non, eu son o cura desta igrexa. Esta misa teño que dicir eu. Pois chegarás a túa hora. O Señor sexa con vos. Lectura do Santo Evanxeo segundo San Marcos. Naquel tempo, Amelia, que pasa? Que fai así aí? Meu padre Casares. Ese é o cura novo. Farapero que estaba na porta da igrexa e o falou. Que chegou ás 4 da mañá e non tiña onde ir. Onde está? Ai, polo nome do noso Señor Xesucristo. Oye, a mellor con sotana dime chor. Mira que ben a levou don Crisanto toda a vida. Pero menos primeiro que fixo foi vir para a igrexa a pedir na porta. Que queres de nós, Xesús Nazareno? Viñeches a acabar con nós? Alégrame velo tamén. Estou mellor do que quixeran algúns. Ainda así, o da misa a partir de agora é cousa miña. Pois asegúrate de estar no teu sitio. O noso Señor non espera por ninguén. Eu hoxe vou cobrar dobre, non? Vas cobrar así, pero daquela maneira. Sácateme de diante. Pódese. Sí, adiante. Don Horacio, vou ir facendo a comida. Apetécelle algo especial? Non sei cales son as opcións. Mellor decida vostede. Agarda, Amelia, que marcho contigo. Señor cura. Sí. Señor cura, está vostede aí? Sí. É vostede cura novo? Hola, que tal? Son Horacio Casares. Miñato. Bonito uniforme, Agora vístenos así todo o día, para disimulalos entre a xente. Se sabe lo que din, o hábito non fai o moixe. Pero identifica desde lonxe, e iso tamén é importante, Eu viña a buscalo para ir dar unha extremunción. A extremunción? Si, a cousa esa que che botan cando un está para morrer. Claro, dame un minuto. De que se trata? Antoniño, coitado, pouco lle queda xa neste mundo. Pero tan grave é? E se non dura máis de 2 días. Ti sabes onde agarran aquí os santos óleos? Calquera cousa, vale. Se quere teño o aceite na casa. Me mira, sí que aceite de oliva virxe, de primeira presión.
abrigo. Ya está, venga. Por onde? Aquí mesmo. Ven aquí, bonitiño, ven. Mira que entroxen comigo, Estás contento, Pero este é o Antoniño da Extremunción. Veña, véalle. Pero como lle vou dar a extremunción a un porco? Home, padre, cos óleos eses, a min que me pregunta. Se soubese como se fai xa non o ia chamar. Pero é un animal, Antoniño é un animal. Pero vai morrer, non? Pero non é unha persoa. Pero é unha criatura do señor, fora a alma. A ver, Santo Antonio non quería os animais, E non sei en que parroquia estamos, na parroquia de Santo Antonio. E o meu Antoniño é un fiel servidor do santo patrón. E sen el non hai festa. Así que veña, faga o favor. Que non podo, home. Non pode, seguro que lle deu a xente que merecía ben menos. Mira. Como moito podo bendicilo. O que lle digo. Oye, anda. Prepárate, Antoniño. Falle disculpar que non se xonlle, O Deus, que todo o fixeches con sabedoría e que despois de criar o home a túa imaxe, décheslle coa tua bendición o dominio sobre todos os animais, estende a túa man con benevolencia e concédenos que este animal nos sirva de axuda por Jesucristo, noso Señor. Ala. Amén. Xa está. Ve como non era tan difícil. Non terás un pouco de agua? Agora xa hai que ir mollado a lavar, señor cura, aquí xa rematamos. Pois don Crisanto dixo moi ben a misa, como sempre. E outro que dou a lei de papamoscas diante do altar. De papamoscas non, Delmiro, de cooficiante. Triunfan bastos. O César o que é do César. A que non sabedes? Hoxe chamaron o Concello dunha axencia de viaxes. Queren traer un grupo de xaponeses para ver o salto do porco. Pois hailles que explicar moi ben como é a cousa, non vai a ser que leven un susto todos. Sí, por iso vai ser mellor que ti este ano non vayas, Sindiño, que é moi perigoso, home. Delmiro, hai que poñer ben os balos, que o ano pasado cache lle cae na cabeza a chiquito. Eralle ben, a ver se así lle viño o sentidiño. Ai, xa estamos como a todos os anos. Sindiño, poñe aí outra tapa, que ben se ve que ten fame. Non vos levantedes que me quita de la vista. Hola, Maite. Que ollos máis bonitos tes. Lidia, ponme dúas que hoxe veño acompañado. Pois é da túa cuadrilla, xa pode quedar na porta. E dende cando hai curas na miña cuadrilla? Ai, o cura non, que tal? Hola, como está? Como dixo que se chamaba? Horacio. Horacio Casares. Pois aquí ten o seu rabaño. Ovellas, saudade. Non lle quere tomar algo, don Horacio? Sí, unha agua, se fai o favor. Deixa, Sindiño, que xa acollo eu. Home, por fin chegou. O dos últimos serán os primeiros, vostede tomou no pé da letra, non? Coidado co alcalde que non é moi amigo da igrexa. É que onte tive un problema. E por o que se ve hoxe tamén. Non, don Crisanto? Sei casi. Edelmiro Ferreira, alcalde da vila. Que tal? Espero que tivese unha boa chegada. Curiosa foi. Aquí, o señor cura, acaba de bendecirme o Antoniño. Entón xa é dos nosos. Un sacerdote sempre dos nosos, Sindiño. Agora e sempre. Aquí ten, don Horacio. Perdoe polo de antes, pero debería vixiar con quen se xunta, O noso señor tamén andaba entre pecadores. Así acabou como acabou. Blasfemo! Xa coñece o seu predecesor, non? Sí, tivemos un encontro antes. Pero non imaginaba que seguise na vila. Pensei que estaría nunha residencia. Pois sabes, estou aquí cos meus. Aínda non mo quitaron todo. Alégrome de telo preto. Hai moitas cousas que me gustaría preguntarlle. Pois vaillas preguntar ao señor bispo xa que sodes tan amigos. Arrastro! Don Horacio, proba a ensaladilla da miña muller. É de pecado mortal. Seguro. A ver que tal. Ensaladilla rusa. Buenísima. Non apareceu para comer e agora tampouco pensa cear.
Xa lle dixen que comín tapas a fartar e repetironme toda a tarde. Tomo un pouquiño de leite e marcho para a cama. Está ben, como queira. Perdón, Amelia, quéreme a cea que fixo. Vaya, a comida. Queda para mañá. Perda cuidado, aquí non se tira nada. Durma ben. Eu volvo a primeira hora. Ata mañán. Boas noites. Señor, que isto sexa de verdade temporal. Se podes apurar un pouquiño, sí? Por favor. Hola, bons días. Nos dé adeus. Que tal dormiu? Ben, ben. Ata que cantou o galo. Entón pasoulle como a San Pedro. Deixo aquí a chave. Non che teño dito que chames antes de entrar. Este é o sacristán, xo viu onte na igrexa, non? Sí, pero non falamos moito. Presentache, este se queda. Eu son Santi. Hola, Santi. Hola. Vaille explicando como funciona a igrexa. Eu cobro 4 euros por mesa. E non eran 3. Os funerais son aparte. 15 euros. Porque dan máis chollo e tamén vostede calcalle máis. Ai, Santi, quereslle explicar o importante? Os horarios das misas, a catequese, as confesións. Iso xa yo diría o bispo. Ai, que leria. Mire, aquí hai misa todos os días. Unha ás 12 da mañá e outra ás 8 da tarde. O día do patrón hai máis, claro. Os horarios xa están postos, pero eu iría falar cos da comisión para repasalos. Así tamén me presenta. Además de Louredo, ten as parroquias de Castro, Peneira, Buña e Tapeirán. E logo está Rialto, que é un lugariño desta parroquia que ten capela de seu. Ali fais unha misa a semana. Está máis no monte. Mais aínda. Isto é de Porto de Mar, eh? E vostede xa ten pensado como ir dunha parroquia a outra? Por que non conduce? Estou esperando algo que me vai solucionar ese problema. Ai, sí. E o qué? Un helicóptero. Algo parecido. Pero, mentres tanto, podo ir en autobús, non? En autobús? Había chegar lonxe. E non será mellor que o leve eu? Muller tamén, se non lle importa. Pois claro que non. É un marcho que veñen as vellas. Que vellas? As catequistas que lle queren falar non sei de que. Aún. Non, dixe. Vou eu. Hola, bons días. Bos días. Bos días. Que tal? Son o padre Horacio. Encantadas, don Horacio. Eu son Moncha e ela Elsa. Somos las catequistas. Ela tamén é a muller do alcalde. Moi ben. Adiante, pase. Grazas. Veña por aquí. Está na súa casa. Sente, por favor. Antes de nada, quero agradecerlle o seu labor. Nós facémolo encantadas, don Horacio. É iso que nos dá moitas dores de cabeza. Xa me imagino. Non imagina. Nós non podemos estar ensinando unha cousa e despois que lles conten todo o contrario. Así non facemos nada. Pero de que farán? Da actitude dos pais? Te iria a mestra, que lles di que o que lle ensinamos non serve. É que vas a esperar dunha muller así. Diz que está divorciada. Por min como se nai solteira, pero aos pequenos que os deixe tranquilos. A ver, non todo o mundo ten que pensar necesariamente igual que a nós.
Esa muller vai en contra do patrón, en contra do Santo Antonio. Non cree nada. A festa celébrase desde hai centos de anos. É unha tradición nosa, unha festa de igrexa. Se vai en contra da parroquia... Vostede o que ten que facer é falar con ela e deixarlle as cousas ben claras dunha vez. Esta é a nosa tradición. Está ben, está ben. Intentaré falar con ela. Agora xa debe de estar na escola. Xa pode ir alá. Muy bien. Pois, xa nos vamos coñecendo, Sí. Sempre igual. Veña, veña. Necesitas axuda? Perdoa. Merda. Perdoa, foi sen querer. Colla aquí, anda. Sí, sí. Oh, como te puseches. Non me digas. Pago outro café, eh? Un café? Sí. O que vou ter que mercar é outra camisa, non? Ah, claro, claro. Outra camisa, como non? Era broma. Xa. Merecida, desde logo. Isto sai con auga. Son Iria, a mestra dos cativos. Iria, que... Vaya, que casualidade. Estaba te buscando. Ah, sí? Sí, sí. É que acabo de chegar a Louredo. Aterrei onte na vila e hai unha cousa... Espera. Será mellor que non deixe secar isto. Un minutiño e veño agora, eh? Sí, vale. Que? Non quedaches de pasar a recollerme polo centro social? Sí, perdoa, pero que tiven un imprevisto. Mira, e biche o tipo que está aí fora? Non o ia ver, foi ele o que me puxo así. Non me digas. E que quere? Pois non sei, di que acaba de mudarse a Louredo, quererá meter o fillo no colexio, digo eu. Pero tranquila que en 5 minutos termino con ele e marchamos. E ese sorriso? Que sorriso? Non estou sorrindo. Xa. A verdade é que o tipo non está nada mal, eh? Ti crees? Non sei, non me fixei. Ah, non te fixaches? Pois fíxate agora, anda, fíxate. Quita. Así que acabas de mudarte. Prácticamente non desfixen as maletas. Cheguei onte. Cantos fillos tes? Fillos? No, ningún. Bien só. Non. Era boa, se estivese non podía estar aquí. Por qué? Son sacerdote. O novo cura de Louredo, chame Horacio. De que querías falar comigo? É que... Verás, é que me dixeron que hai certas diferenzas entre ti e a parroquia. E extrañame porque pareces unha persoa moi razoable. Pois non sei que che dixeron aquí, son moi amigos de botar a lingua a facer. Vaya por diante que eu penso que cada un debe ter liberdade para creer no que queira. Pero tamén penso que as distintas opinións poden convivir. Se hai respeto, claro. Como? Iria... Creo que non deberías opoñerte ás tradicións de Louredo. Nin moito menos poñer os rapaces contra delas. Estabas falando do patrón. Non o podo creer. A xente non lle gusta que critiquen as súas crenzas. Aquí teñenlle moitísima fe a Santo Antonio e demostranlle a súa maneira, como é normal. Claro. E ti sabes como demostran aquí a súa fe? Con misa. Non? E festa. Con misa, festa e tirando un porco do campanario abaixo. Perdón? Tiran un porco dende o campanario. Como que un porco? Pois un porco. Porco. Meu Deus. Aquí son así. Gústalles iso de tirar porcos dende certa altura para celebrar o seu patrón. Teño que marchar. Pero que di? É que
home, por favor. Por favor, non me malentendo. Con la iglesia hemos topado, amigo Sancho. No, un momento, eu o único que estou dicindo é que non me parece o máis adecuado. Pois con todos os respetos, señor cura, e o único que digo é que vostede acaba de chegar e Santo Antonio leva aquí de antes de todos nós. Non me irán decir que o santo o que sobe ao campanario a tirar o porco. Non, este ano vai subir Miñato, que é o que lle tocou na rifa. A tradición é a tradición, don Horacio. O que non podo entender é como o obispado permite tradicións como esta. Pois eles sábeno ben, que nós non nos aguchamos. E tampouco inventamos aquí, que está nas escrituras. Nos manuscritos, Sindo. Está no carallo o alcalde. Pódese dicilo mesmo sen faltarlle a ninguén, Sindiño. Pero é verdad, está escrito e punto. Pero, que manuscritos son eses? O primeiro que ten que facer un é coñecer a historia do sitio onde vai, non, señor cura? Había uns manuscritos que sei que escribiu un cura hai moito tempo. Están no Museo Provincial. Sí, pois neses papéis fala dun milagre que fixo Santo Antonio un ano que había moita fame. A xente non tiña nada que levar á boca. Cando estaban para morrer todos coa fame, empezaron a rezar a Santo Antonio. E sabe que, señor cura? O santo fixo caer un porco do ceo. Oh! Estáse a rir do patrón? Non, muller. Non, pero, a ver, non me irán decir que o queren de verdade. Non, home, non, claro que non, no porco de Santo Antonio non hai que creer. Pero no maná que caía do ceo luns, mércores e venres no medio do deserto, iso vai a misa, non? No maná tamén, Delmiro. Pero, padre, pono no papel que desde aquela os veciños guindan un porco todos os anos para que non haxa máis fame na vila. E sempre se fixo así. Xa miña avó o lembraba desde nena. Sempre. A min vanme perdoar, pero isto pareceme unha animalada. Como a dos touros, igual. Sí, a bella alegría, sí. Por favor, home. O dos touros é unha barbaridade, home. Mira que facer sufrir un bicho desa maneira. Pois isto é o mesmo. O mesmo de que, que aquí o porco non sofre. Antes de tocalo, Chan, xa morreu. Coa impresión, dalle un infarto e bimba. Claro, teñen razón. É moito máis caritativo matalo do susto. É mellor a matanza, Meterse o coitelo aí ata desangralo. Iso parecelle ben, señor cura. Mostillas. Ademais, a conta da festa, o porco vive ao corpo de rei ata o día do patrón. Non é, Miñato? Sí. Pois eu sinto moito, pero non podo estar de acordo co salto do porco. Non podo. Bueno, vale, pois nada, tranquilo, padre. E que vai facer vostede? Poñerse debaixo para collelo? Non dubiden que algo farei. Pois, de momento, o que podía facer é marchar para a igrexa, que hai rosario. Don Horacio. A máis confesión. Que teñan boa tarde. Igualmente. Ai, como anda cada cousa, que... Letanía de la Santísima Virgen. Señor, ten piedad. Señor, ten piedad. Cristo, ten piedad. Cristo, ten piedad. Señor, ten piedad. Señor, ten piedad. Cristo, óyenos. Cristo, óyenos. Cristo, escúchanos. Eu sei que fixen mal chamándolle paxareira e dicíndolle que fose lavala con... Xa mo dixo antes, non fai falla como repita. Xa, padre, pero que ela anda a encirrar. Vendeulle unha leira a un sen decirlle nada do veciño que tamén a quería. A ver, volvo yo a dicir. Aquí cada un ten que contar os seus pecados, só os seus. Os de ninguén máis. Eu dicía como un falar. Pois fale do que pasa na súa casa. Vale. Pois o meu xenro. Ese é outro que non acaba de vir o rego. Vostede dígame se é normal. Agora, os sábados, quere traer os amigos a ver o fútbol. E eu non podo ver o programa do corazón. Se quere ver o bulbo, que vayan a un bar, non? E ainda por riba todo de balde. Porque se traballar, non traballa nada. Sí. Cando me ten que levar a buscar a pensión, aí faltalle tempo. Mire, eu se quere ir a un bar que vaya, non lle vou impedir. Pero na miña casa mando eu, que para iso é miña. Teño ou non teño razón, porque eu penso que teño. Sí, mire, arrepíntese, non? Home. Pois xa está. Eu absolvote dos teus pecados no nome do Pai, do Fillo e do Espírito Santo. Amén. Vaite, non peques máis. E que rezo de penitencia, padre? Señor cura. Hola, boas. Home, o señor cura. Ofréceselle algo, señor cura? Sí, só lles veño a decir que pensei mellor o do porco e penso que están no seu dereito de seguir a tradición. Non era sen tempo que entrara en razón. Sí, verdade. O único problema é que non o van poder tirar desde o campanario.
E logo, por que non se pode subir? Non sei, eu non dou permiso. E poden estar seguros de que na igrexa non vai entrar ninguén para matar a un animal. Pero vostede sabe o que di. A igrexa é de todos. Sí, é de todos, pero o responsable son eu. E o que decía tamén, así que... Pois... Señor cura, Lidia que non marche, señor cura! Habemos de falar co bispo a ver que di el. Sindo, cólleme aí o teléfono. Colle aí. Chama a Delmiro. Aí vou. Moncha, está o teu home. Que se poña. Aí. Bonito porco, sí, señor. É un porco de exposición, listo como un can. É unha mágoa sacrificalo. Xa será menos. De menos nada, hai anos que o Santo Antonio non ten unha ofrenda tan bonita. Iso tamén é certo, as cousas como son. O carallo do cura nada máis chegar quere estragalo todo. Ai, que o fixo. Estes curas novos... Pero podíamos guindar outra cousa e deixalo, Antoniño. Non digas parvadas, home. Iso sí, vai conseguir que extrañemos o cura vello. Pero ti non te preocupes, miñato. O porco morrer, morre. Amén. Señor, quen te quiere a ti, Antoniño, eh? Quen te quiere a ti, eh? Boa tarde. Que hai? Boa tarde. Ei, padre, padre. A igrexa de San Antonio de Louredo non é súa. Oío. Creo que xa tivemos esta conversa. Por que non lle fai caso a xente que sabe máis que a vostede? Como sacerdote, debería saber que estamos nesta parroquia para servir os nosos fiéis. Claro que sí, eu estou disposto a servilos. Quen dixo o contrario? O único que pido, só pido, que deixen o porco en paz. Os veciños desta vila teñen dereito a honrar o seu patrón como merece. Ninguén merece que lle tiren o porco desde un campanario. Ata resulta ofensivo para un amante dos animais como Santo Antonio. Non lle convén ir en contra do povo. O povo é sagrado. Moito menos me convén a min ir en contra dos meus principios. Soberbia. Oio-te falar e non tes máis que soberbia. Con que facilidade se confunde soberbia con firmeza, don Crisanto. Vamos, Delmiro, que aquí xa non facemos nada. Teñan boa tarde. Antes de nada, feliz día de Santo Antón a todos. Debemos estar orgullosos do patrón que temos, un amante dos animais. Que non foi, por certo, o primeiro na historia da religión. Pensemos por un momento en Noé, na arca de Noé. Todos os animais do Señor ían dentro porque todos, absolutamente todos, eran importantes para o Señor. Alguén imagina a Noé botando un animal pola borda? Non. De ningún xeito, verdade? Porque o Señor encargoulle a Noé coidar deles, non afogalos. E nós deberíamos tomar exemplo. Por iso este ano non vai haber salto do porco. Sei que algún de vos non vos acaba de convencer de todo esta decisión, pero tedes que comprender que un acto bárbaro como este non ten cabida na nosa igrexa. O noso Señor quere a todas as súas criaturas por igual e non quere que as tiren dun campanario. Pódese. Sí, adiante. Como foron as esmolas, Santi? Mal. Iso dir que os animais de cruceiro sei que non che moi popular por aquí. Tanto ten, xa o comprenderán. Sí, home, sí, espere sentado.
Cal é a seguinte parroquia que teño que ir? Buña. E queda moi lonxe. Ainda lle queda. Abur. Ata logo, Santi. Apure, que un cuarto de hora ainda nos leva. E aquí rematou máis tarde do que eu pensaba. Con tanto animal que tiña que meter na arca de Noé. Eu non vou cambiar de opinión. Vostede verá. Eu espero no coche. Sí. Aí fora acaban de traer algo para vostede. Ten que asinar. E por fin me mandaron todo. E eu que sei. Este era o transporte misterioso que lle ian mandar. Unha moto. Xa lle dixen que era mellor que un helicóptero. Unha Harley Davidson XL 1200. E non lle parece moita moto para un cura? Sí, foi un regalo que me fixo o meu tío cando entrei no seminario. Oh, mira, ti que xeneroso. É que en realidade o que quería era que o deixara, que o meu tío é un pouco ateo, sabe? Cantas misas vou ter que dar para mercar unha destas? E ti para que queres unha moto, Santi? Non ves que son moi perigosas, que as cargo o demo? Gracias. Espero que di, Amelia. Coas motos o que hai que ser é un pouco prudente, pero máis nada. Xa verá que me dou agora dunha parroquia a outra. E non pensará ir dicir misa en moto. Claro, muller. Para que vou querer se non? Pero non ve que se vai poñer como un pito cando chova. Pois agora non chove. Como se vai para a Buña? Ai non, don Horacio, deixa agora a moto e veña comigo no coche. Non ve que non coñece os camiños. Amelia, tranquila, non pode ser tan difícil chegar. Que se vai perder. Mire, vai por aí todo dereito. Sí. Vai chegar a un empalme. Vira a dereita. Sigue pola mesma man e vai chegar a outro empalme. Ali xa está indicado Buña. Ve a igrexa dende a estrada. Moi ben, perfecto. Moitas grazas, Santi. Xa che deixarei dar unha volta, E despois de Buña, que? Ainda ten que ir a 2 sitios máis. Xa preguntarei. E que facemos con isto? Pois que deixen na casa, dígalles vostede. E non me espere para comer, que seguramente quedo por aí. Ti non podes estar calado. Sempre tes que falar cando non debes. Señor Jesucristo, ti que lle dixeches aos teus apóstolos, deixo vola miña paz, dou vola miña paz, non mires os pecados en a fe da tua igrexa, e concédelle la paz para el que, de acordo coa tua vontade. Pedimos a ti que vives a reinas por sempre, permanentemente. Amén. Amado Señor, que siempre contigo. Ya por la paz. Hola, hola, boas. Como fago para ir para Louredo? Por aí todo reto, despois á esquerda. Oh, despois á dereita. Como que á dereita? Iso máis adiante, pero primeiro é á esquerda. Se vira á dereita e logo xa non ten que virar máis. Mentira, ao chegar á Braña ten que coller o pa un lado para o outro. Ah, sí. A ver, entón tiro e logo á dereita. Sí. No. Vostede fágame caso a min. Veña, que deulle le pague, Ata logo. Ver ti por onde queres meter ao señor cura? Por medio da lama ou qué? Ver ti eres un animal. Vaise perder. Vaise perder da maneira en que yo dixestes. Non, para a dereita. É para a dereita. Coño, ti que saberás. A ver, esta xuntanza está de máis. O que había que falar xa se falou. Iso teremos lo que decidir entre todos. Que para iso fixemos esta xuntanza democrática no Salón do Concello. Se non o di rebenta. E logo hoxe non hai clase de palillar. Como vai a ver se a festa do patrón? Era por saber. A ver, alguén avisou a miñato? Que? Imos a festa ou que? Che, é o porco. Non o trouxen. Oh, pero por que non? E para que había traelo? Para pasealo? Se o cura non deixa subir o campanario non hai que facerlle. Pero iso quen o di? Como quen o di? O don Horacio ese quen o di. Iso é certo, hoxe dixo na predicación. Oístes? Na predicación. Palabra do Señor. Do señor cura. Palabra do señor cura. Veña, miñato, vai buscar o animal, anda. Eu non sei por que o tiñas que deixar atrás. Está calao, Xindiño, que xa o alcalde sabe. A ver, que me aclare. O cura novo cambiou de idea. Non. Entón, para que vou ir polo Antoniño?
Delmiro, e non sendo do campanario, non podemos tiralo desde outro sitio? Si, muller, si, dende un poste de luz, se gabeas ti co por Colombo e ensaias. Entón non tiramos desde o balcón do Concello. Claro, Josito. Porque é unha tradición religiosa. Ou ti vas a Bayona de peregrinación porque vai mellor tempo que en Santiago. Non vas a Santiago, ainda que chova, porque é onde hai que ir. Vale, gracias, Monche. A ver, un momento, entón que? Que ides facer? Baixar a cabeza diante donde fora. Era boa. Antes mandámoslo de volta por onde veu. A ver se nos mandan un con máis xeito. E con sotana. Se pode ser. Pero a ver, aquí non viñamos a falar do porco. Unha cousa leva a outra, Amelia. Que se home como siga así vai quedar só na igrexa. Soiño de todo. Temos que dicirlle que ou nos deixa entrar co porco na igrexa ou non entra ninguén. Como se ti entrases algunha vez? Para que veñes? O alcalde ten razón. Se ameazamos con iso, non lle vai quedar máis remedio que recuar. É que non o podo crer. Está desconvertendo o salto do porco nunha cruzada contra o cura novo. Foi el o que meteu o fuciño onde ninguén o chamaba. Como que non o chamaban? Gústevos ou non, el agora tamén é de Louredo. É o que manda na igrexa. Así que polo menos debemos de un pouco de respeto. Ainda que vaya en camiseta. Respeto. Oh, sí, claro, por que non? Eu estou disposto a respetalo. Sempre e cando ele estea disposto a respetarnos a todos nós. Sempre e cando estea disposto a estar á altura do Santo Antonio. Porque é o Santo Antonio o que está ofendido. Aquí se fala, Delmiro! Vamos. Moi ben, alcalde, moi ben, xuntando laicismo e tradición religiosa. Cara, Josito, miñato, vai buscar o porco, nos esperamos na igrexa. Concha. Lidia, eu volvo probar. No, vente, Xindiño, vente, que xa é a festa do patrón. Pero abrígate, Deixa sair a xente, a ver se te vas mancar. Onde se meteu? Tiña moitas misas que dicir por aí adiante. Ainda non volveu. Sí, que o toma con calma, que nada aquí da mañá botou un sermón longuísimo. Non estará na casa. Dixenvos que ainda non volveu. Ha de estar papando nalgúnha casa. Co que lles gusta estes comer. Ai, meu Deus. Mira que orexa. Estará chegando seguro. Mira que yo dixen, Non vai a vostede só, que ainda lle vai pasar algo. Meu dito, meu feito. Ai, muller, que lle ia pasar? Tranquila. Como non este aquí en 5 minutos, facemos a festa sen el. Ten que vir pra misa. E pra misa ainda cedo. El terá que estar aquí pro que sexa. A non ser que queira agocharse, claro. Agocharse de quen? Nin que tivese que ter vos medo. Sí. Diga. Diga. Amelia! Don Horacio, é vostede, pero onde se meteu? Non o sei. Que? Que non o sei. Berre máis alto, que non lle escoito. Estou no medio do monte, estou perdido. Pero onde? Amelia, muller, se soubese onde estou non estaría perdido. Xa, E pero... non me quero mover porque aínda me vou perder máis. Vou acabar perdido de todo sen cobertura ninguna, enténdeme, Amelia. Pero que hai ao seu redor? Un camiño de terra. Sí, teño aquí unha árbore alta e seca. Parece un piñeiro. Sí, e unhas pedras nun alto. Unhas que? Unhas pedras nun alto, carón da estrada. Un outeiro? Eu que sei, pedras, e tamén hai... Sí, moito toxo, sí, así, como en baixada. E non estará vostede en Louradelo? Como quere que o saiba, mulleriña? É o monte, o monte. Podería vir buscarme alguén? Olla, Amelia. Don Horacio. Don Horacio, segue aí. Amelia. Don Horacio. Así que está perdido no medio do monte. Pois así xa non pode impedir nada. Podemos tirar o porco dunha vez. Para aí un momentiño, Que don Horacio foi moi claro con iso de subir ao campanario. Don Horacio. Eu a don Horacio non o vexo por ningún lado. Delmiro, non podes entrar na igrexa sen o seu consentimento. Ti crees? Voulle consultar a don Crisanto a ver que lle parece. Moncha, volvo agora. Esta sí que vai o salto do porco.
Sí, pero ti non tes... Amelia, vai buscar a Horacio, apura. Miñato! Miñato! Pero a ver, que pasa co porco? Eu creo que o Antoniño tiña que quedar na casa. O cura novo foi moi claro. O locura non te preocupes, está perdido no medio do monte. Temos vía libre. E do monte terá que baixar algún día. Eu non quero ter a igrexa en contra. Eu tamén son igrexa e digoche que colla o porco. Don Crisanto, vostede está máis pasado de moda que a Santa Inquisición. Bueno, vale, pois xa o collo eu. No, quieto, que vas a asustar, eh? Ven aquí, Antoniño, ven. Ven, que imos dar un paseíño, eh? Vale. Amelia, que alegría de vela. Parecelle bonito. É a segunda vez. Perdimos un pouco. Pois é a segunda vez que se perde. Veña, ande, sígame, que non sabe a que está armando no adro. E logo que pasou? Que vai pasar? Que queren pasar por riba de vostede. Foron buscar o porco para tiralo. Non serán capaces de subir o campanario. Que non. Deus queira que cando cheguemos aló non estea o porco reventado. E sígame, non se me volva a perder. Ben, queridos irmáns, un ano máis estamos aquí reunidos os veciños de Louredo para honrar a Santo Antonio. Non estamos todos, falta o cura novo. Estamos los que temos que estar. Abrevie, don Crisanto. Sí, xa vou. 12 meses despois, vémonos aquí todos. Vemos a Santo Antonio, o porco. O porco de Santo Antonio. Dixo un porco de Santo Antonio. Xa o escoitamos todos, Indiño, non fai falta que o repitas ti. Don Crisanto chochea, pero a ti vai te castigar Santo Antonio. Veña, que vai ser noite. Siga, don Crisanto. Sí, xa vou. O porco de... Un mandamiento nuevo nos dio el Señor, que nos amáramos todos como Él nos amó. Que pasa? Dame que morreu. Non haberá que empurrar? Isto non é de empurrar. Leva uns días avisando e xusto tiña que morrer hoxe. Bella, suba. Vostede volveuse parvo. Imos dous na moto, Amelia, non hai outra solución. Eu non penso subir aí. Ai, Amelia, non me ande con ramigos, veña. E además non ve que vou en saia. Veña, suba. Agarde. Mire para lá. Deus nos foi a confesado. Agárrese sen medo. Vai amado, don Horacio.
qué alegría cuando me dijeron vamos a la casa del Señor. Ya están pisando nuestros pies tus umbrales, Jerusalén. Esta non a cantamos xa. Cago na vida. A xente, sinto moitísimo. Atópase ben? Os papeis da moto? Sí, claro, como non. Ia un pouco rápido, xa sei. O que pasa é que nos están esperando para a misa. Eu son o novo párroco de Lobedo. Te deixes de lerias. A ver, onde está o teu casco? Leva o ela. Pois ti tiñas que levar outro. Claro que sí, o que pasa é que foi unha emerxencia, porque eu sei... Os cravos de Cristo, por fin. Sabina, que lle estás facendo ao señor cura? Eu, señora Amelia, eu só cumpro co meu deber. E el tamén. E ten que dicir a misa do patrón. E pobre de ti como non cheguemos. Asunto a mañana, non? Veña. Espera. Cura ou non, se casco non pode ser. Non podo levar o casco porque... Sabino, lévame no coche. E vostede síganos. Pulídeme. Que pola que pola intercesión de Santo Antonio nunca nos falte de nada. Ola, déalle paso ao porco. O porco que onte nos deu, ofrecémoslle hoxe para que non nos falte mañá. Viva Santo Antonio! Viva Santo Antonio! Viva Santo Antonio! Mande a miñato ao campanario. Sí, vamos proceder ao salto do porco desde o campanario. Miñato, como ti coidaches del, pois correspóndeche a ti subir ao campanario e tirar desde ali. O cura novo dixo que non se podía. Que cura novo nin que cura novo? Non hai cura novo que vaya. Aquí mando eu e acabouse. Xa, pero a min que me vai pagar a misa. Ven aquí. Ala, saque dai. Veña. Sí. Veña, miñato, procede, vai alá. Miñato, non. Non o fagas. Pero que non poderemos matar o porco dun rayo dunha vez. Miñato, mira o porco. Mira, Antoniño. Matalo así é unha burrada. Iria, deixa a miñato ou basti con ele. E serías capaz, Se non é capaz, el son eu, Sácate de diante do porco. Acabouse! O Antoniño é meu, o Antoniño non se tira. Como? Que dixeche? Que o porco non se tira do campanario, que o cura novo ten razón, e a mestra tamén. Sí, señora, así se fala. Pero o porco non é teu, que é de Santo Antonio. Porco de quen o mantendo, Crisanto, non me tire da lingua, Que pola mesma razón vostede podía ser de todos nós. Herexe! Este home viroulle o sentido. Como a cura. O Antoniño non acaba estampado contra o chan e que as tripas reventabas. Moi ben, pois se non o tiras ti, tiro eu. Para que teña que atravesar toda a igrexa. ¡Coño! ¡No!
televisión. Tranquilos. Como está, don Horacio? Estuve. Están tolos, monseñor, pero tolos de medicarse. Mira, non podo imaginar o día de Santo Antonio que pasamos hoxe. Xa sei que cheguei antante, pero aseguro que pareceron semanas. Te digo semanas, meses. Ten paciencia. Xa sei, xa. Xa che dixen que ia ser temporal. Tamén lle agradecería que, cando poida ser máis concreto con iso de temporal, pois, que mo faga saber. E ao final, como solucionache o tema do porco? Digamos que houve consenso. Sabía que ia ser capaz de manexar a situación. Desde logo. Horacio, boas noites. Boas noites, monseñor. Boas noites. E así foi a miña chegada de Ouredo. Caótica, accidentada, problemática e co cadáver dun porco na miña conciencia. Non parece o mellor arranque para a carreira dun cura, pero xa oíste o obispo. Isto vai ser temporal. E mentres espero, prefiro consolarme pensando que en Ruanda non teñen festas como as de Galicia.